Lugo vivirá este próximo venres a 15ª edición do Comercio na Rúa. Agardamos que o venres, o día 6, o tempo nos acompañe, poidamos disfrutar deste achegamento aos comercios da cidade de Lugo, que moitas persoas se animen a aproveitar estes últimos descontos da temporada e que non descuiden tampouco as compras para outono, que seguramente que xa dentro dos comercios haberá moitas ofertas. Unha iniciativa organizada pola Asociación de Autónomas e que contará un ano máis coa colaboración do Concello de Lugo, da Deputación, neste caso a Deputación por medio do Servizo de Audiovisuais, e tamén da Federación de Comercio. Sin ningún deles sería imposible chegar a 15 edicións que é a que celebramos o próximo venres. Un novo impulso para o pequeno comercio que contará con 85 establecementos de todos os sectores comerciais. Tamén é moi alentador ver que hai moitos que veñen e que veñen con moita ilusión e que hai moita xente nova que se está achegando a este sector do comercio con novas iniciativas, con novas ideas e con moitas ganas de traballar. Un atractivo engadido para a nosa cidade e unha oportunidade para dinamizar o casco histórico de Lugo. Dun xeito que se ofrecen os produtos con unha forma completamente visible, aberto ao público e, como decíamos antes, ofrecendo na rúa, que é algo co que os galegos e galegas estamos moi identificados e co que nos sentimos cómodos. As rúas lucenses poñerán en valor as señas de identidade dun mercado de proximidade, que abrirá as súas portas o próximo venres de forma ininterrompida, dende as 10 da mañá ata as 9 da noite.